Moitas gracias, señor presidente. Señor Núñez, se fose vostede á pública para ser atendido de urxencias, tería que estar sentado, escoitando outra xente laiarse, queixarse polas súas doenzas, algunha xeite desencaixada da dor, tería que estar vendo as camillas entrar e sair, un rebumbio de nenos tal vez chorando ou correndo polos pasillos. Sabe vostede, e esta é a primeira pregunta, canto tempo tería que estar vostede nesa situación para ser atendido en urxencias? Xa o digo eu, entre 6 e 8 horas, a que non o sabía? Non o sabía, como iba a saber o que pasa nos servicios de urxencias da pública? Pois que está colapsado, e si, está colapsado, como está colapsado o sistema sanitario galego, por unha gripe, si, pero non é pola gripe A, nin é pola gripe B, é pola gripe PP, que é unha doenza diferente, que aqueixa a mala xestión do sistema público galego, pero que afortunadamente xa está desenvolvendo vos anticorpos contra ela. É o seu desgoberno quen está facendo colapsar non as urxencias, sino o sistema sanitario público. No que vai de inverno vostede demostrou ser o peor xestor posible dos intereses públicos de Galicia, empezando pola vaga de lumes, acabando pola P9 e, desde logo, no caso concreto que nos ocupa, sendo un pésimo xestor da sanidade pública galega. A situación de urxencias é sintomática dun mal funcionamento de todo o sistema sanitario galego, que ten como causa principal desa doenza os recortes en gasto público e de persoal. Dende que vostede goberna, eliminaron, non desapareceron, eliminaron 1.795 prazas de persoal sanitario, 1.154 en atención primaria e 641 en hospitais. Eliminaron, non desapareceron, eliminaron 513 plazas de persoal médico, case 2 médicos por concello, 392 en atención primaria e 121 en hospitais, ademais de 184 plazas de enfermería. Xente que podía estar traballando a día de hoxe se vostedes quixesen. O Partido Popular está desmantelando o sistema de atención primaria cando este debería de estar atendendo o 95% dos casos que teñen que ver ca sanidade. Cando se desmantela a atención primaria, as listas de espera para unha simple consulta dispáranse, non días, incluso semanas, e a xente desesperada, mancada, dolorida, vai a urxencias para poñer fin a esta dor. É unha decisión humana inevitable buscar remedio á súa dor, ocasionada por unha decisión política incomprensible, a de recortar a saúde da xente. As prioridades do PP non coinciden cas prioridades da xente. E isto é unha realidade que vostede non pode manipular, porque a xente ve cos seus propios ollos e sente co seu propio corpo cando ten que ir aos Sergas. Por iso ten vostedes oliviantados as asociacións de pacientes, os sindicatos profesionais, as plataformas cidadás e incluso as xefaturas de servicio, e por iso días como a hoxe haberá concentracións en defensa da sanidade pública, as que en Marea evidentemente acudirá, e acudirá igual que moitísima xente que lles votou e está decepcionada con vostedes. Por qué? Porque nos quitan a saúde. Señor Feijóo, en decembro vostede pediu disculpas polo colapso das urxencias. Agora, ademais de disculparse, tal vez podería facer algo. Que é o que vai facer vostede para evitar a saturación das urxencias? Se non ve os pacientes nos corredores, se non escoita as queixas da xente que está esperando, tal vez estea vostede cego e xordo. Nese caso, fago mirar. Pida vez no especialista, e se tarda moito en darlle cita, vaya por urxencias, que é cousas que non poden esperar. Gracias, señor Villares. Que vostede recoñeza agora que nos últimos días están contratando persoal e abrindo camas é un recoñecemento expreso do fracaso da súa política sanitaria hasta este momento. Claro. Pero está ben, algún recoñecemento de cando en cando, ben, moi ben. De todas maneiras, o colapso das urxencias non é consecuencia da falta puntual de persoal en urxencias, é consecuencia dunha falta de dotación suficiente de medios persoais e materiais no conxunto do sistema sanitario, que é o que provoca que a xente, ante unha demora que non pode soportar máis pola dor que sufre, nas súas propias carnes, ten que ir ao servicio de urxencias a ver se ya remedian. Este é o problema, este é o drama que ten a xente cando se enfronta ao sistema sanitario e non ve aceptada a súa demanda no sistema de atención primaria, que ten que ir ás urxencias por isto. E ademais ten que ir, e os datos están aí. Os datos están aí e son teimudos a pesar de que vostede presuma dos seus medios. Resulta que
na opinión deste gran xestor que é Feijóo, unha reducción do gasto real en sanidade desde que vostede goberna dun 18,3% non son recortes. Non son recortes nin en medios persoais nin en medios materiais. Pero vayamos ao concreto, que é o que entende todo o mundo: camas e médicos. Despois de pasar polo trámite das urxencias con esa falta de persoal sanitario, lembramos 513 médicos e médicas menos e 184 prazas de enfermería menos, e menos camas, impidan ingresar correctamente os doentes que quedan horas ou días amoreados. Son informacións destes propios días. A día de onte, en Santiago, 30 doentes pendientes de ser hospitalizados, hacinados nos corredores por falta de prazas para ser internados. No Meixoeiro de Vigo, 22 persoas, o cal os levou a vostedes a por fin entrar en razón e a abrir todos os recursos existentes no Meixoeiro. En Ourense, os traballadores e as traballadoras pechadas no propio hospital, que non será por gusto, para demandar máis medios, máis persoal para atender as necesidades do propio hospital. E así por toda Galicia, porque vostede di que hai recursos abondo, pero debe ser unha nova modalidade de internamento que inventou aquí o conselleiro, o internamento sen cama, inventada por este conselleiro, este que dixo que as camas eran importantes nos hotéis, pero non nos hospitais, porque desde que vostede goberna, e son datos oficiais do Instituto Galego de Estadística, consulte-o si quere, Galicia pasou de dispoñer de 10.581 camas a 9.758. Hai unha evolución que é ben evidente das camas no sistema público galego, que a pode ver calquera que se achega á sanidade pública, pero claro, para iso hai que achegarse á sanidade pública. Mentres todo isto pasa, plantas enteiras de hospitais permanecen pechadas, personal cualificado permanece nas súas casas cando podía estar traballando. Non é que precaricen as súas condicións laborais, que é o que acaba vostede de demostrar mediante esa exhibición de cifras. Remate, por favor. Senón que está precarizando a nosa saúde. Defrauda vostede a toda a cidadanía que votou. A xente sentes engañada por un Partido Popular, porque houve persoas que lles votaron e vostede agora ni siquiera é capaz de lles garantir unha asistencia sanitaria nun tempo razoable. Que clase de gobernante é vostede? Faga como en decembro, pida disculpas, pero ademais de pedir disculpas, nesta ocasión dote máis camas hospitalarias e dote máis medios para ter unha administración pública, unha administración sanitaria eficaz e atender e garantizar un dereito fundamental da xente como é a sanidade. Moitas gracias. Gracias, señor Villares.